deixa o partido que non controlastes en ningún momento? Bueno, pois na primeira parte a verdade é que saíamos en algunha situación ben desde atrás, incluso chegábamos a campo contrario, tiñamos un pouco máis a posesión do balón, pero é verdade que na segunda parte, con vento en contra e co arreón que tivo o Baracaldo, non estivemos nada ben e temos que mellorar moitas cousas. Na primeira parte o gol fai tanto dano como deu a sensación ou o empate? Bueno, un empate xusto no minuto 45, son minutos chaves nestes partidos, neste campo sobre todo, porque impulsa máis o Baracaldo, que aínda non perdeu neste campo e por algo é a botarse en riba na segunda parte, non? Entón sí que foi un momento chave porque non tiveran ocasións claras, entonces, bueno, pois sí que nos mermou. Ao principio apretabades arriba, logo non sei se foi froito do gol, xestes de apretar tan arriba, ali empezaron a fundirvos, non sei se o segundo balón, o segundo directo, que o que pasou para que cambiara tanto o partido. Sí, sobre todo ese segundos balóns, ese xogo directo que gañaban nos duelos, entón se ti non es quen de coller o segundo balón e logo cando colles nos contraataques perdes e posibilitas outro contraataque, outra transición ofensiva do rival, pois eles acaban meténdote cerca da túa portería. É verdade que non tiveron moitas ocasións claras, tiveron unha que quitou Mikel, pero sí que rondaban con centros, con cornes, con faltas, e fixonos sufrir nesas situacións. Que tampouco tiñades o balón e sufríades constantemente, era ida e volta para o vosso campo. Sí, esa é unha cousa que non podemos ter, que é controlar máis o xogo, controlar máis o balón para que eles, sobre todo, non se fagan con eses segundos balóns e acaban meténdote na túa propia área. Apostas no descanso por Donostia e por Peña, non sei se era un cambio táctico, cartón amarelo, e logo acabas con 3 centrocampistas. Por que decidiste apostar? Sí, cambiamos porque tal como estaba o partido, a primeira falta que fixemos nós sacounos cartón amarelo, eles levaban 8 faltas, que era un pouco o que dicíamos dende o banco, entón non queríamos quedarnos con 10. Peña estaba facendo un bo partido, pero queríamos ter un pouco máis de control no medio campo e non perjudicarnos con quedar con menos. Entonces tratamos de facer ese cambio e logo, como non éramos quen de ter o balón por dentro, pois fixemos o cambio tanto de Gelardo como Álvaro Jiménez para que nos dera esos duelos de gañar, de poder xogar de cara, esos remates no balón parado, e por eso fixemos eses cambios. O segundo gol ten explicación, a conducción de 40 metros que non se para en ningún momento. Sí, no, é un error que non podemos cometer, non? Que un central siga conducindo e que non haxa un xogador que poida parar esa condución e evitar que entre ata o frontón de área, non? Entonces, bueno, son cousas que agora estamos todos quentes, pero temos que analizar fríamente. O que non pode facernos dano é este resultado, porque é un resultado nun campo que aínda non perdeu o Baracaldo e temos que xa pensar na semana que ven. Non crees que falta máis o equipo, que ten que facer máis o equipo ofensivamente en campos como este, como fixestes noutros partidos, para poder puntuar, sabendo que isto podía ocorrer noutros campos e non pasou, sin embargo, sí. Sí, esos son partidos, eu creo que foi un dos peores partidos que tivemos na tempada, e aquí cando tes un mal partido, pois eles a nivel individual, los duelos e eso, pois fanche dano porque son fortes, porque van, porque chegan, porque a xente aprieta. Entón, eu creo que sí que temos que ter máis cousas, facer máis cousas, e hoxe non estivemos ben. A parte do resultado, crees que vos fai máis dano por como foi o partido? Bueno, eu creo que máis que o como, eu penso que temos que facer borrón conta nova, facer autocrítica dentro do vestuario e logo pensar na semana que ven, que por sorte isto cada semana cambia, temos agora unha semana e logo temos a Copa, o sea que hai que borrar canto antes este partido e analizar os erros que cometimos, que foron moitos, e ver as cousas positivas que podemos sacar tamén
tivemos incluso a situación de meter outro gol na segunda parte, bueno, pues esas cousas que podamos mellorar. Vimos que Arteche viaxou, pero non se vestiu, que pasou? Sí, Arteche tivo unhas molestias adestrando, entonces temos que ver coa valoración que fagan, e viaxou porque el tamén quería estar co equipo en Baracaldo, entonces por eso viaxou por nós.